ao lado da igrexa, ali podedes ver o Curro Vello que data do ano 1779, ali tamén teñen un recinto para os potriños. A técnica dos aloitadores, cada aloitador ten a súa técnica depurada co paso dos anos. Basicamente é o máis veterano, como fan aí co polvo, collelle o rabo para desequilibralo. Os outros dous fan a cruzada, que é poñerlle os brazos cruzados diante dos ollos para desorientalos. E despois, rápanos, teñen un tubiño branco que iredes vendo, tamén me lo irei comentando, un tubiño branco que son inyeccións para desparasitalos. E un spray tamén antiséptico para curar de calquer frida que poidan ter. Para que caiga. Bueno, o señor que está calvo entendo que teña o parajos aberto, pero hai sombreiros da banca que lle tapan a calva e así tamén protéxese da choiva, Temos por aquí máis, a ver, señor... Voy para verificar. Niego. Espera, para verificar.